O inicio da veda este venres pon fin a unha campaña desigual caracterizada pola escaseza de recurso e a elevada cotización. A campaña do polvo este ano foi nos mal. A maioría de cofradías pois hubo bastante pulpo, pulpo en cantidade subo a mitad do ano pasado, máis ou menos. O balance que fixemos foron 220 toneladas, levamos descargado hasta o día de hoxe. O que si alcanzamos foi os precios. Os precios, sí. Os precios, batimos récord de precios, chegou hasta 16 euros, está unha media de 10 euros que nunca alcanzáramos, pero o que é en cantidades, pois, xa te digo, botamos a mitad do ano pasado. Non todo é debido á escasez tampouco, senón hai moitos factores que é o que é debido pola escasez en comparación de kilos en lonja, senón non porque haga pouco, senón porque tamén moitos barcos soltaron, como houve bastante máis nécor este ano, e houve máis en tola, pois, ao haber pouco pulpo, cambiaron para outras artes, non? E non é o mismo que despachen 600 embarcacións que despachen 800 para o oficio do pulpo. Dende a Confraría de Ribeirá seguen a reclamar a necesidade dunha veda subvencionada para evitar a saturación de outras artes e especies, dada a numerosa flota que se dedica ao polvo. A Confraría de Ribeira sempre pide un mes, o máximo dun mes. O que pasa é que sí, nós estamos no que estábamos de acordo todas as cofradías é que fora o paro, que fora un mes ou dous ou tres, pero subvencionado. O problema que nós temos aquí en estas cofradías, tanto Ribeira como Bueu, cofradías moi grandes, polo tema do pulpo, é que hai moita flota a que paran esa temporada, entonces para ir a outra arte vas a incrementar, vas a saturar aos teus compañeiros que andan a vetas, miños e outras artes, e botamos o mercado abaixo de outros peixes e masifícase moito esa outra clase de peixe, non? A pesar das xestións realizadas polas confrarías este ano, o paro non estará subvencionado. Agardan que de cara á próxima campaña poidan contar con axudas durante a veda.